Boas tardes. Señor Gallego, vostede é o espírito da contradición. Fai un punto atrás e decía que non fixéramos mención ao seu partido nin a súa herencia, porque vostede antes non estaba, e agora vostede ven a facernos un repaso do ano 99 ou incluso antes. O que ten que aclarar vostede é se pode facer mención ao pasado neste pleno ou non. Aquí todos temos pasado, todos actuamos como grupo, excepto o señor Carro, que nunca estuvo representado neste pleno. Entón, lle pediría que se aplique o mesmo criterio para todos. Se vostede usa o pasado, os demais tamén podemos usalo. A declaración de intencións que falou o concelleiro de Facenda non é declaración de intencións deste goberno, é unha declaración de intencións do goberno anterior. E lembro que esa declaración de intencións foi asinada e aprobada neste pleno no 2012, e se non lembro mal, gobernaba o partido que vostede hoxe representa. Ao igual que este goberno, como vostede ben sabe, as declaracións de intencións son ben outras. O concelleiro ya se inventou que tiña pensado facer as licitacións que tanto se demandan neste plan de axuste, que son medidas de contención do gasto, ten pensado presentar unha vez por todas uns orzamentos, que leamos desde 2011 sen orzamentos neste concello, ten pensados e fai adjudicacións a empresas por concurrencia. Se piden varios orzamentos cando se fai un contrato e cando se adjudica un suministro, cousa que en outras ocasións non se fixo. E me gustaría tamén, cando vostede di que hai que buscar ingresos, me alegra que neste caso compartamos o mismo objetivo, porque eu levo demandando 4 anos neste pleno, cada vez que había unha cuestión económica, que había que buscar ingresos alternativos a non tocarlle directamente o peto aos veciños, e os hai, porque en algunha ocasión neste pleno, se vostede le as actas de 4 anos para atrás, esta concelleira e o Grupo Socialista ten dado plantexamentos e alternativas á anterior responsable de Facenda para que se buscaran esas alternativas en estes ingresos. En esa liña se vai traballar, buscar ingresos alternativos que non sea ir directamente aos impostos de veciños, elaborar un orzamento, facer as licitacións e dar a máis transparencia nas adjudicacións que se fagan dentro deste concello. Pero, cando vostede fai mención ao goberno, como vostede di, do señor Millán e do señor Pastoriza, tamén me gustaría que esa mesma valentía que ten vostede para nombrar outras persoas tamén a tuvera para nombrar o que foi alcalde hace fai un mes e medio, porque vostede di que neste concello, no ano 2011-2012, o porcentaxe que era de gasto de persoal, me gustaría tamén que dixera que porcentaxe de gasto persoal hubo neste concello durante 2011-2015, que foi esta vez pouco, porque igual aí sabemos tamén se vostedes aplicaron algún tipo de medida que vostedes se queixan que non se aplicaban antes, ou cando vostede di que o anterior goberno bipartito non adoptaba medidas para evitar a sucesión de contratos ou que non era riguroso nos procesos selectivos, me gustaría que tamén vostede analizara o que fixo o seu partido durante os últimos 4 anos, porque cando se fan mencións a períodos anteriores tamén hai que ter a valentía para analizar o dun mesmo. E só lle pido iso, que por favor sea riguroso nos datos que dá e sea riguroso tamén cando se fai mención ao informe de contas do 2011 tamén analizar os períodos nos que un goberna, que iso é para que estamos aquí, para nombrar a todos.